tiñamos controlado hasta o minuto 35, xa o partido do noso lado, creo que generamos 6 ocasións moi claras de gol. Levámoslo falando moito tempo de que temos que ser máis agresivos os últimos 20 metros, non podemos generar tanto e perdonar e chegar ali de calquera maneira. Despois, a partir de aí, desconectamos 3-4 minutos, generaron eles un par de corners porque é o campo moi pequeno, non defendimos ben esa situación de 3-2 en corto e meteu gol. A segunda parte salimos moito mellor, penso que tiñamos partido totalmente controlado. Creo que falamos no descanso de que había que finalizar todas as xogadas porque non houbera ninguna contra, non. Un equipo como o noso non pode conceder o segundo gol dunha transición. A partir de aí o terceiro creo que xa é un pouco de desesperación nosa de ir moito hacia adiante e, bueno, e mete un auténtico golazo e non hai máis que facerche. Sabíamos que salían sempre combinado, que intentaban xogar moito, son xogadores de moito nivel, de preferente terceira ref, están aquí por circunstancias e, bueno, sabíamos que teñan moito nivel e a mí non me sorprenderon en nada. Ben tamén para saber onde estamos e non pensar que vamos a ganar todos os partidos fácil e, bueno, aquí nesta categoría todo o mundo vai a competir e vamos a ter complicado.